Eu quero, teu pai non quer, eu estou resolvido a arranxar muller e arranxar pousada, eu dormir soliño non vale de nada. Pois estamos no IES Aquis Quercuernis, en Bande, na provincia de Ourense, e imos falar da recuperación do patrimonio inmaterial do que sería as tradicións dos nosos avós. Nós imos a mostrar como é o proceso de recollida, como nos comunicamos coa xente, interactuamos con ela, como os gravamos, como reaccionan eles ante as nosas preguntas. Ponte nas Ondas é un concurso que se centra na recollida de tradicións orais, xogos, traballos artesanais que antigamente facían os máis ancianos. Que lle parece a vostede que estemos nos recollendo información e gravando en cámara? É ben interesante. O de antes nunca se había deixar perder. Sei cantar e sei bailar. Sei tocar a pandeireta. Onde eu vou, leva a música completa. Vos xa anduvestes moito, e traballadas moito para isto. O que vamos facer co recollido vai ser montar un vídeo, despois mandalo ao concurso, pois eles o que farán é subilo á web. No, seguro, según vexo, tú estudiarás para periodista. Eles quedaron moi contentos porque, non sei, sentíanse importantes cando íbamos preguntar as cousas e nos interesábamos por a súa vida. Nós tamén porque nos satisface saber como levaban as vidas antes. É unha experiencia bastante enriquecedora. Queremos vos agradecer todo o que fixeste, os esforzos que fixestes por nós, que esperamos que todas estas tradicións non se perdan. E esperamos que volvades. Esperamos volver. Bueno, cando seamos maiores. Adiós. Ben falado. Animal de granxa de cor rosada. Porco. Son negras, pequenas e gústalle o azucre. Formigas. Ves como sabes? Bande, ademais de ter o campamento romano de Aquis Quercuernis, ten un dos templos máis antigos de Galicia, o visigótico de Santa Comba. E ten un galego moi rico. Alí andar as mozas é andar a ramisca. E medrar moito en pouco tempo un neno é medrar como leite quente. Pero en Bande, falando de tradicións, hai tamén a tradición dese tesouro que está oculto e que hai que desencantar, a trave de ouro. Lembren, cando en Inglaterra estaba prohibida a lingua inglesa, os ingleses non renunciaron á súa lingua porque consideraron que era a súa trave de ouro. E miren, hoxe, un dos valores máis sólidos da economía de Inglaterra é precisamente a lingua inglesa. Pois nós tamén, a nosa trave de ouro é a lingua galega, por iso para nós é irrenunciable. Abur.